Esta mañá presentábase a 10ª edición da Festa do Polbo de Palmeira, a cita gastronómica que terá lugar a fin de semana do 24 e 25 de agosto desenvolverase como é costume na esplanada portuaria, onde se instalará unha gran carpa na que se servirán as racións do cefalópodo a prezos populares. Durante os 2 días prevense repartir uns 400 kilos de polbo, unha cifra un pouco superior á da última edición. Na zona portuaria de Palmeira, de forma que o que son as cociñas estén abertas ao público para que podan ver como se produce este produto e como se cociña. Todo o que queira asistir vai a ter a cociña aberta dende o mediodía hasta a noite, tanto sábado como domingo, o sea, a festa vai ser continua e a intención é que casi a calqueira hora ao largo do día, calqueira que se acerque poda disfrutar deste produto. Dende o Concello volveron a destacar este tipo de eventos que buscan a promoción dun produto local como o polbo, que é moi apreciado. Que sempre vamos a estar apoiando os nosos produtos do mar, vimos apoiando a Festa do Percebe, a Festa da Navalla, e non faltaría menos en apoiar a Festa do Polbo de Palmeira. Para nós sempre é moi importante que os nosos produtos do mar cheguen ao máximo punto posible, porque vivimos do mar, tanto Ribeira como a Guiño, todas as parroquias, e necesitamos que se vexan estes produtos que son de alta calidad. Un evento gastronómico co que queremos poñer en valor este produto exquisito da nosa ría, pero tamén poñer en valor o traballo dos mariñeiros e dos pescadores, neste caso de Palmeira. Sabemos que ese produto é moi codiciado ao longo de todo o ano por parte de veciños e das veciñas, pero tamén dos visitantes que agora no mes de agosto se achegan a Ribeira e, por tanto, poñemos en valor un produto estrela da nosa ría como é o polbo. Durante os 2 días da exaltación programáronse tamén diversas actividades con actuacións musicais de varios grupos locais ao longo das 2 xornadas.